O colectivo de xubilados del Enjambre festexa este sábado en Chantada o seu magosto. É unha das grandes reunións dos maiores e non tan maiores neste centro e agardan con ansia pasar un xantar e unha sobremesa en familia e con amigos na que non faltará de nada. E dicirles que vai haber a música, como sempre, que vamos pasalo ali ben, cantos máis millón. Ademais, quería tamén avisarlle a xente de Chantada dos alrededores que vos seguimos ca promoción que empezamos no mes de setiembre para facer socios. Cuanto máis se fagan, mellor. E os que se queiran facer agora, que lle regalamos estes meses, porque fixemos así a todos os que se fixeron desde a partir de setiembre. Estes meses son de regalo, o que se faga agora pagaría o ano que ven, é dicir, que lle quedaría o 2019 pagado. Nada máis, que veñan por ali, que cantos máis mellor, o que queira traer tamén outra cousa, o que queira traer algo para a mesa, por exemplo, licores ou viños ou algún dulce, cada un para a súa mesa que pode traer o que queira. E nada máis para esperar que veñan moita xente, cantos máis mellor, e nada máis que dicirlles.